Bos días. Somos alumnas do IAES Laxeiro, de terceiro ESO B, e os nosos nomes son Alicia, Yanira e Irio. Imos presentar o noso experimento, para o cal precisamos os seguintes objetos. Un prato, unha cortiza de botella, catro escarbadentes, un vaso con agua e colorante e un chisqueiro. Trata sobre as leis dos gases, que son a lei de Boile Mariot, a lei de Charles e a lei de Gai Lusac, que ten o volumen fixo e aumentar a presión aumenta a temperatura. Primeiro botamos auga nun prato. Despois poñemos unha cortiza con catros escarvadentes prendidos. Tapamos os escarvadentes cun vaso e veremos como se apaga o lume e sube o nivel da auga dentro do vaso Isto sucede pola lei de Gail Luac a cal foi formulada polo científico francés Joseph-Louis Gay-Lussac a principios do século XIX, como parte das súas investigacións sobre o comportamento dos gases. A lei de Gay-Lussac é fundamental na comprensión do comportamento dos gases e ten aplicacións importantes na industria e na ciencia. A súa fórmula é a seguinte. Presión 1 entre temperatura 1 igual a presión 2 entre temperatura 2. Neste experimento, cando tapamos a cortiza co vaso, o aire que está entre a cortiza e o vaso quéntase, facendo que aumente a temperatura dentro do vaso e o volumen non varía. Despois, por falta de oxígeno, apagase o lume, o que diminúe a temperatura e, en consecuencia, a presión. E se recordamos, estas son as características da lei de Gay-Lussac. Este experimento non só so sirve para aprender máis, senón para gañar diñeiro. É a clave do xogo da moeda que trata de coller a moeda que está no plato con auga sen tocar a auga. Moitas veces non é magia, senón ciencia. Ata aquí o noso experimento. Esperamos que lles guste tanto como a nos.